aínda que non o notemos, estamos a vivir un ano raro. Sabémolo sobre todo porque hai xente que sí o nota, que quere que a súa rareza deixe de selo. O 29 de febreiro, Día Mundial das Enfermidades Raras, estamos aquí con Julieta e co súa nai, Eva, e queremos acompañalas na súa rutina diaria. Pareceche? Vale, vamos. A idea é trasladarlles que nas enfermedades raras todos temos que ir da man e o equiparamos como escalar o Everest. Eva, este é o primeiro día da túa meniña, que é o que ten? Pois a verdade que non o sei. Sei que, bueno, estamos fixo un estudio ca Fundación Genómica de Ángel Carracedo e a verdade é que saliu unha variante dun gen, podo dicirche o nome, perdón, que é da Julieta ahora, o GAB-RB1. Este Día Mundial, además, non o deixamos solo un día, digamos que febreiro o mes, no? O noso mes, en realidad o noso mes son todos e todos os días, isto é unha carreira de fondo, pero en febreiro aproveitamos para ter máis impacto na ciudadanía, en realidad en todos os sectores, non, da sociedade. A min diagnosticáronme con 48 anos. Cando che pasou iso no traballo, 48 anos. Agora mesmo teño 52, o sea que... Non hai tanto, non hai tanto diso. No, pero parece unha vida. E ti dis que estás no limbo. Sí, estoy en un limbo legal ahora mismo. No soy una desempleada porque no cobro por el paro ni tengo pues los beneficios que podría tener por ese lado y tampoco soy una empleada. Entonces, a la hora de estudiar una oposición, como estoy haciendo, no puedo hacer cursos de desempleados ni de empleados. Entonces, te encuentras en un limbo en el que no sabes hacia dónde tirar. Estamos falando de máis de 7.000 enfermedades, de casi 200.000 afectados en Galicia, 3 millóns de afectados en España. É tremendamente complicado. Dende aquí o que facemos unha valoración de todas as súas capacidades funcionais de cara a participar no seu día a día nas súas ocupacións pois importantes, que no caso dun neno pois son as actividades de autocuidado, a educación, neste caso Julieta pois vai á guardería, está nun proceso de adaptación. A enfermidade afecta a todas as áreas da vida da persoa e a familia, dende o ámbito pois educativo, laboral, económico, social, persoal, e iso tamén require pois unha serie de respostas que cubran as necesidades que hai nesas diferentes áreas, non? É rara a familia que non ten a alguén afectado de unha enfermedade rara, que son enfermedades habitualmente polisintomáticas, multisistémicas, que necesitan que se diagnostiquen, necesitan un diagnóstico precoz, porque a diferencia entre ter un diagnóstico ou non, a veces é vivir ou non vivir, ser dependiente ou non serlo, é difícil afrontar algo cando ni siquiera lle podes poner un nome. Queres dicir que Julieta está sen diagnosticar? Sí. A ver, eu desde sempre, desde que naciu e demais, pois sí que presentí que tiña unha enfermedade rara, porque é verdade que ningún médico me podía decir pois o que podía ter ou demais. O único síntomas que bueno, as convulsións ou crisis epilépticas é algo de retraso psicomotor. A ver, o meu jefe, digamos, eu era confeccionista, e o meu jefe dixome, mira, Cere, cada día falas peor. Eu, tío, é maniático, de carai. Despois, pasado un ano, empecé a notar que andaba mal, que eu quería andar, pero non podía, que me fallaban as pernas. Entón, empezou por aí.
E ao final terminaches, é dicir, sin traballo. E teño unha incapacidade que me arreglaron aquí, en Fecre, Isabel. Eu teño a que chama SK36. E como che afecta iso? Pois afétame a coordinación, a fala, o equilibrio, os oídos, a vista, as depresións, a moitas cousas. Granulomatosis de Wegener. Canto tempo levas con ela diagnosticada? Me la diagnosticaron cuando tenía 16 años. Sí, tengo 27, así que 11 años. É detección precoz en enfermedades raras pediátricas. A atención primaria é onde debutan os primeiros síntomas, é a porta de entrada ao sistema público de saúde. Se as enfermedades raras, máis do 50%, afectan a población pediátrica, dixemos, por que non cos pediatras de atención primaria intentar convencelos para facer un proxecto piloto, como un taller que dura 7 meses, vai a contar co testimonio directo de nais e pais, donde o seu pediatra de primaria foi fundamental para guialo en búsqueda de un diagnóstico, esas cousas que nos contan, non? Pois mira, o meu fillo pasalle isto, teño outro fillo e isto non pasaba, ou cando un é a primeira vez, non, que ten un fillo e que estou preocupada por este tema ou porque non aguanta ben a cabeza. Aquí vin e asesoráronme, ademais, pesa que xa tiña o estudio genético da miña filla. O sea, senteste guiada por eles, non? Por lo menos, non sei, tes un apoio. Outra cosa que me gustou dela, de aquí de Figueira, que es que están subvencionadas as terapias, que, claro, ti queres estimular a tua filla, pero, bueno, económicamente, pois eu teño outros nenos máis. Axudaronme desde cero, informáronme, toda a información que teño deronme a eles, ou elas, mellor dito, de non saber nada, de estar solo metida no meu traballo, informaronme desde cero a todo o que podo chegar a facer e o que me vai a pasar ao largo do tempo. Que é o que máis costa dende a vosa posición de implicarte ou enfrentarte a casos duros? Como facedes? A ver, aí, pois, bueno, somos un equipo, é verdad que compartimos moito, pois, no equipo, e é, pois, un pouco esa mezcla, non, de sensibilidade que hai que ter para... porque hoxe estamos aquí, pero mañán podemos estar do outro lado da mesa. Entonces, eso témolo en conta todos os días e con todas as persoas que vemos, non? Entonces, esa sensibilidade, tratar pois como nos gustaría que nos tratasen a nós, ou a un pai, irmán, ou, bueno, a calquera que coñezamos. E nós, sobre todo, nos dedicamos a facer atención directa no día a día das familias e das persoas. Entón, con este bastón co que recaudamos, contratamos persoal, consolidamos persoal ou incrementamos a xornada laboral da xente que fai que Feguerec sume e que Feguerec chegue ás familias. Este ano, ademais, pois, bueno, contamos ca colaboración de moitísimos comerciantes de mediano e pequeno comercio, de voluntarios, dos colegios de farmacéuticos. Estades nese intre de acompañar esa espera angustiosa ata que chegue o diagnóstico. Cando pode chegar? Tardase moito? Neste caso, pois, Julieta todavía non ten un diagnóstico claro, entón vamos a empezar pois,
intervindo con ela para que sí que se desenrole o maior posible, haya ou non haya nese momento diagnóstico, pero dende Fegerec, claro que se apoia a familia, se fai un seguimento, se lle acompaña en todo ese proceso, pois sí que é angustioso para a familia ata coñecer que é o que ten. E como te sentes? Ahora mismo no estoy pasando por un buen momento. No? No, estoy llevando el duelo ahora que estoy siendo más consciente. Yo, como siempre digo, cuando me la diagnosticaron salí del hospital y me fui de fiesta, pero ahora mismo me está siendo más complicado. El despido, bueno, este limbo en el que te encuentras tampoco te lo facilita. A ver, é que, bueno, como a toda nai, como a toda, buscas un recurso, buscas algo para que te digan que lle pasa a tua filla.